Ola, como están? Hoxe celébrase a festividade de Santa Rita, patroa dos traballadores municipais, e a efeméride serviu para poñer de manifesto os malos momentos que atravesan as relacións entre o goberno local e os sindicatos. É que a tradicional recepción que ofrece o Executivo asistiron menos dunha trintena de funcionarios, a maioría xefes de servizo e de departamento. Foi despois de que a Xunta de Persoal emitira unha circular invitando os traballadores a non asistir ao acto. Non puideron así escoitar o discurso do alcalde, que lle agradeceu ao persoal o seu labor diario e afirmou que o seu goberno está facendo o posible por mellorar as condicións laborais no Concello de Santiago. Pouco concurrida estivo esta mañá a recepción que o goberno local lle ofrece tradicionalmente aos traballadores municipais cada 22 de maio, festividade de Santa Rita. Só uns 25 funcionarios dun cadro de preto de 700 acudiron a ese acto, no que o alcalde agradeceu o labor dos empregados públicos. Ángel Currás recoñeceu que o plan de axuste do Concello tamén lle afectou aos traballadores, pero lembrou que neste exercicio se recuperaron partidas como as de produtividade, formación e axudas sociais. Tamén puxo o acento en que os funcionarios cobraron a paga de decembro anulada en 2013. Currás tamén amosou a súa intención de convocar prazas de promoción interna e mellorar a relación de postos de traballo. Na mesma liña pronunciábase ao remate do acto a concelleira de Persoal, que lamentaba a espantada no acto de hoxe. Iso si, Amelia González recoñecía non estar sorprendida. Podo decirlo que sempre hai a oposición ao goberno. Normalmente sempre hai unha, cando ti dis branco, eles din negro, cando ti dis negro, eles din branco. Eu vou poñer, por exemplo, que o ano pasado, por cuestións da axenda do alcalde, esta celebración non se pudo levar adiante e houbo críticas por parte das organizacións sindicais de que por que non se celebraba a data. Bueno, pois este ano está o alcalde, celebrase a data e agora critican que celebramos a data. Bueno, pois cada un ten a súa postura e aínda que non se comparta, se respecta e punto. Non queren vir, como digo, as portas sempre están abertas, o que non quere pasar non pasa, os que queren pasar, benvidos que son, por suposto. A Edil asegura que o goberno sempre tivo vocación de diálogo cos sindicatos, pero as centrais non responderon do mesmo xeito. Amelia González insiste en que os recortes laborais no Concello de Santiago non foron como noutras administracións. Tamén recoñezamos que esas medidas económicas non só afectaron aos traballadores do Concello de Santiago, que afectaron a todo o mundo. Non fixemos nada especial cos traballadores do Concello de Santiago. Moita xente tamén, desde fora, di, mira que os funcionarios, mira, pois os funcionarios tamén se apretaron o cinto. Recoñezo, sabemos todos, que aquí tiveron que aplicarse medidas restrictivas e medidas que afectaron o bolsillo dos traballadores do Concello. Pero tamén hai que recoñecer que en canto poidemos, e eles o saben, o están vendo nas súas nóminas, o que se pode recuperar, recupérase. Amelia González reiterou a súa intención de mellorar as condicións laborais no Concello de Santiago na medida que o permita a lei e a situación económica. A concelleira de Persoal tamén lle preguntamos hoxe pola execución da sentenza que anula as prazas de tesoureiro, interventor e secretario de apoio. O goberno local anunciou que vai presentar un recurso de queixa despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia indicara que non cabe recurso de casación ante o Supremo. En todo caso, Amelia González adianta que no pleno da próxima semana se falará de como se vai executar ese fallo, pero non quere dar máis detalles. Remítomo ao pleno onde se vai dar cumprida explicación a toda esta cuestión. Evidentemente faremos o que faremos o que o respecto á xusticia é de cabo a rabo, desde o primeiro renglón. Faremos o que a xusticia diga, pero nos términos que vimos facer ou como se vai facer, se vai explicar perfectamente no pleno da semana que ven. E todo iso mentres seguimos pendentes de coñecer a sentenza do caso Adrián Varela despois do xuízo celebrado o pasado luns. No Concello agárdase que o fallo chegue nos próximos días. A tenente de alcalde Reyes Leis asegurou que o goberno local non ten aínda coñecemento da sentenza do tribunal que xulgou os 7 compañeiros por un presunto delito de prevaricación. A edil insiste en que agarda que o fallo supoña a absolución dos 7 procesados e sinala que espera que se produza nos próximos días, porque todo o proceso está a ser moi rápido. A verdad que eso dependerá de cada xuez, non? A veces son uns días e a veces son meses, pero non creo que tarde moito, non? Está sendo moi rápido todo. Eu positivas, despois, además, ao dixen onte, que despois de ver, ademais, o suizo e as declaracións dos 7 técnicos que se foron chamados tanto polo abogado da defensa como polo fiscal,
E o 7, reiterar que ven legalidade no acordo que tomaron os meus compañeros, pois evidentemente non podo esperar outra cousa que non sexa pois, a absolución dos mesmos, non? Máis cousas, a Xunta de Goberno aprobou hoxe o proxecto básico do Centro de Saúde de Galeras. Dás así un novo paso para a construción deste ambulatorio, que xa se anunciara alá polo ano 2008. Doutra banda, o Executivo aprobou as normas de seguridade para as cacharelas de San Xoán. 6 anos despois de que se proxectara, vanse dando novos pasos para a construción do Centro de Saúde de Galeras. A Xunta licitouno en febreiro e hoxe o Goberno local aprobou o proxecto básico e de execución do ambulatorio. No, ainda queda algún, queda todavía, o sea, isto é o proxecto básico de execución. Falta todavía que concreten en que vai a consistir ese proxecto e a licencia oportuna para o proxecto. Pero, bueno, é o inicio, polo menos, deste proceso, que é unha boa nova para todos. O Centro de Saúde de Galeras ten un orzamento de 3 millóns de euros e un prazo de execución de 18 meses. Doutra banda, a Xunta de Goberno aprobou hoxe as normas de seguridade para as cacharelas de San Xoán, que se poden consultar na web do Concello. Se podrán hacer solicitudes para estas cacharelas del 2 al 16 de junio hasta las 2 de la tarde de ese 16 de junio. Y tienen prioridad sobre los demás las asociaciones vecinales y culturales, como ha sido hasta ahora. Aparte de las normas de seguridad, distancia, volumen de lo que se quema, también hay que recordar que queda expresamente prohibido realizar cacharelas en las plazas del Obradoiro, Quintana, Toral, San Martín Pinario, Inmaculada, Mazarelos, Irmán Gómez y San Agustín. A Xunta de Goberno tamén aprobou a modificación puntual do Plan Especial do Casco Histórico para permitir que Proxecto Home abra un albergue no edificio de Virxe da Cerca que utilizaba antes como sede. Por último, o Executivo aprobou o proxecto de regulamento orgánico para a posta en marcha da asesoría xurídica do Concello. O texto aínda ten que recibir o visto bo do Pleno da Corporación. E fora xa do Pazo de Raxoi, Stop Desafiuzamentos concentrouse hoxe ás portas da oficina de la Caixa na Fonte de San Antonio en solidariedade con dúas familias. Unha delas, da parroquia Compostela de Marrozos, pide un refinanciamento da súa hipoteca porque está sobrevivindo con axuda social de pouco máis de 400 euros. A outra, de Carnota, solicita a dación en pago e un alugueiro social. Ela é Dolores. Leva 5 anos negociando con la Caixa para non perder a súa casa en Carnota. Hoxe participou nunha concentración de Stop Desafiuzamentos ante a oficina da Fonte de San Antonio. Non quere que lle perdoen a débeda, pero sí que a entidade acepte a dación en pago e lle cobre un alugueiro social para non renunciar ao seu fogar. Llevo una lucha con el banco que ya dura 5 años. Yo pagaba una hipoteca muy alta y no he podido seguir pagándola, me quedé sin trabajo. Ahora estoy volviendo a recuperar trabajo, pero lo único que pido es un alquiler social durante un tiempo e incluso volver a recuperar la casa. Ademais de a Dolores, Stop Desafiuzamentos quixo apoiar hoxe a unha familia de Marrozos que sobrevive cunha axuda de pouco máis de 400 euros e ten unha hipoteca de 200. Se trata de unha refinanciación. Es una familia con un niño de 8 años que se encuentra con que ella trabaja pero no cobra el salario y él tiene una prestación de 426 euros. No pueden afrontar 200 y pico euros porque es que no dan las cuentas. Stop Desafiuzamentos insiste en que os bancos teñen que procurarlle unha saída aos centos de familias que están en risco de perder as súas casas. A organización lembra que as entidades financeiras recibiron moitos cartos públicos. Las familias en Galicia estaban, muchas de ellas se le están acabando ahora las prestaciones y se están encontrando con verdaderos problemas para afrontar pagos, pero no ya solamente de la vivienda, de la luz, del agua, Cáritas, los servicios sociales de los concellos están desbordados. Entonces hay un problema real y hay un problema que nos puede estallar en la cara cuando las entidades financieras han tenido problemas y le han aportado fondos públicos. Ademais, Stop Desafiuzamentos non entende que os bancos prefiran ter vivendas baleiras e deteriorándose progresivamente antes de deixárllelas ás familias en situación económica precaria. Francisco, un santo de película, é o título do libro que vén de publicar a xornalista Carmen Pugliese para conmemorar o 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago. No volume conta a presenza do santo no cine. Hai 800 anos que Francisco de Asís peregrinou ata Compostela. Dentro dos actos da celebración, Carmen Pugliese presentou hoxe o libro Francisco, un santo de película, que fala da súa presenza no cine. O santo foi, ata hoxe, unha figura moi recorrente nas artes plásticas e a séptima arte non é unha excepción. A autora, que tamén é xornalista, conta como nace este libro. Este
Este libro nace un poco por la curiosidad que la autora tiene hacia el cine y no quiere ser un análisis cinematográfico. Confieso, yo no soy una experta de cine, soy una espectadora que, como vosotros, va al cine, ve la película y cuando sale del cine, si va con otros amigos, comenta: oye, ¿has visto? Carmen Pugliese destaca a figura de San Francisco, que di é coñecida en todo o mundo. La figura de Francisco es tan grande, trasciende los tiempos y trasciende los espacios. No hay un sitio en el planeta donde no conozcan San Francisco. Francisco de Asís foi un santo italiano, fundador da Orden Franciscana. É coñecido por ter tido unha vida religiosa simple, polo que era unha referencia para os seus seguidores. En Vite, hoxe clausurouse o sexto ciclo de talleres do programa de envellecemento activo e saudable. Trátase dun éxito obradoiro impulsado por Isabel Redondo. A clausura do programa correu a cargo do profesor Miguel Cancio, que aproveitou a súa intervención para renderlle homenaxe ao doutor José Luis Marí Solera, falecido no pasado mes de febreiro. O programa de envellecemento activo e saudable do Centro de Saúde de Vite vai xa pola súa sexta edición e desta vez contou con 35 participantes. Con eles xa son máis de 2100 as persoas que se sumaron a este programa, coordinado pola traballadora social Isabel Redondo Zambrano. O obxectivo é promover o envellecemento saudable participativo para diminuir o deterioro físico e mental das persoas de entre 55 e 75 anos. Ademais, os participantes proporcionaselles información sobre os recursos psicosociais que teñen a súa disposición como programa de atención domiciliaria. E unha cousa máis, a Orquestra Compostela celebrou onte por todo o alto os seus 95 anos de vida. Fixo cun acto celebrado no Teatro Principal que estivo presentado por Luis Rial e Pilar Varela. A Orquestra Compostela naceu en 1919 como consecuencia dunha agrupación de músicos dunha banda militar que amenizaba festas, por exemplo, no Hostal dos Reis Católicos. Dende 1951, o fronte da formación estivo Manuel Muñiz, que faleceu en 2011. Na gala donte, a orquestra presentou o seu último traballo, no que se inclúe un tema novo dedicado a Santiago. O evento, no que colaborou a Concellería de Festas, contou con invitados do talle de Miguel Torres, Tito Calviño, Enrique Miramontes ou Daniel Villar. Por certo, que a Orquestra Compostela actuará na Alameda o día 28, inaugurando as festas da Ascensión. Achéganse xa as festas da Ascensión, pero ata daquela temos moitas cousas que podemos facer en Compostela. Dámoslles algunhas ideas. Meteo Galicia, contanos de seguido cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia continuará mañá baixo influencia dunha borrasca de xeito que os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos que pola tarde quedarán restringidos á metade norte. Os ventos soprarán do oeste frouxos no interior e moderados no litoral. As temperaturas baixarán. No sábado seguirán os intervalos con chubascos máis irregulares que nas xornadas anteriores. Os ventos soprarán frouxos do oeste pola mañá e do norte pola tarde, e as temperaturas manteránse sen cambios. Para o domingo agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos ocasionais máis probables na metade norte. As temperaturas non terán cambios significativos e o vento será frouxo do norte.
Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos durante toda a xornada. Os ventos serán do oeste, frouxos pola mañá e moderados pola tarde. As temperaturas baixarán, a máxima será de 13 graus e a mínima de 7. Para o sábado agárdanse ceos anubrados con chubascos e ventos frouxos de dirección variable. As temperaturas manteránse sen cambios, salvo lixeiros ascensos nas máximas. No domingo os ceos estarán anubrados con chubascos débiles, os ventos serán frouxos do norte pola mañá e do noroeste pola tarde. As temperaturas máximas manteránse sen cambios, pero as mínimas irán en lixeiro descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas doxe, xa saben que poden seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá ás 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.